contar coa presenza do historiador e arqueólogo Xosé Lois Vilar, unha das persoas que máis sabe de arte rupestre en Galiza. O noso convidado vai nos falar do extraordinario patrimonio cultural que representan os petróglifos, eses gravados na pedra debuxados hai 4.000 anos, que decoran a superficie dos penedos en moitos lugares do noso país, con círculos concéntricos, escenas de caza, espadas, cervos. Xosé Lois Vilar pertence ao Instituto de Estudos Miñoranos, unha asociación que, ademais de facer moito traballo de investigación, ten como un dos obxectivos esenciais a defensa do patrimonio cultural e natural. Os seus membros levan moito tempo loitando, por exemplo, para que non se construa o parque eólico na Serra da Groba, unha proba de altísimo valor arqueolóxico. E, por suposto, non podemos esquecer o esencial labor de divulgación científica dos seus integrantes, convencidos como están de que non se pode amar o que non se coñece. Dende aquí queremos animarvos a que entredes na página do Instituto de Estudios Miñoranos e agora que se chega o verán, participedes, por exemplo, nalgún dos interesantísimos paseos ouxeiras nocturnas, que cada ano organiza a asociación. Curiosamente, de noite, coa axuda dunha lanterna, é como mellor se ven os petróglifos. Xosé Lois, o equipo de dinamización lingüística do noso centro, quere darche a benvida, máis unha vez, á Vía Ribeira do Louro, e agradecerche vivamente todo ese labor que faz, para que como sociedade coñezamos e amemos. Moitas grazas. Son os 54, teño que acabar a... menos 25, hai 30 minutos. Ben, como se chama a Real Sara? Sí. Como dixo Sara, xa me adiantou cousas, imos falar de arte rupestre, que son, a falar de... que son pedras en Galicia, pedras, superficie de pedra, gravadas, non pintadas, e o aire libre e non en covas, porque os libros de textos que tedes normalmente van poñer a cova de Altamira ou a cova de Lascaux en Francia, son realidades allas a nós, e iso está pintado hai 12, 15, 20, 25.000 anos. Como dixo Clara, o que imos mirar hoxe son gravados ao aire libre de hai máis ou menos uns 4.000 anos. E non vou explicar hoxe porque pensamos que ten esa idade porque é algo complexo e non certo de todo. Ben, inda que estamos aquí no Porriño, que é zona de poucos petrolíferos, de case ningún, por no momento, hai algún en Mos, hai moitos no Galiñeiro, pero no propio Concello do Porriño apenas os hai algún en Tui tamén, subindo para a Loia, e a beira do río Miño, para o próximo día ir algúns de vos a Campolameiro, non? Por así, vade xa como antecedentes, e o guía que este ali ou a guía que este ali, preguntadelle, vamos a mirar aquí dous petrolíferos que hai ali, xa vos direi que cales son tres, cales son, e así preguntadelle, mire, iso é verdad que isto, a ver que corresponde. Vades máis sabidos que a ela ou que a el que vos explique ali. Aquí pasaremos. Vai, cando se digan, pasa a ti, que iso... Non delegues, nada. A ver, tens que ser autosuficiente. Mira, este botón de aquí para pasar, vale? De toda la vida. Mira, este de aquí, vale? Pero non haces unha comentario para que algo, por favor. Vale, xa se dá conta de que hai que marcar o botón. As superficies que temos gravadas no noso país, cando fale, tedes que falar. Cando queráis facer unha pregunta, levantade a man, senón a superficie que temos grabado no noso país, o que hai representado grabado nesas superficies, chamámoslle motivos, os motivos grabados, que hemos dividir en dous grandes grupos. Un grupo que chamamos arte xeométrica, porque son figuras que asimilamos con realidades xeométricas, con puntos, con reticulados, con combinacións circulares, con laberintos ou con espirais e serpentiformes, rayas que son onduladas. O que está mirando aí a parte da baixa un referente métrico, mide 1 metro, para que teñades idea do que hai aí, e o que hai grabado aquí neste petrolífero de Oia, que se chama o sitio Outeiro Gordo do Touro Morto, son puntos. Aí, mirad,
hai uns 300 puntos gravados. Que pasa? Que como estamos a 4.000 anos de distancia ou máis de cando isto se gravou, non sabemos que significan. Se daquela deixase nesta fenda que hai aquí na pedra, deixase o folleto explicativo, pois entenderíamos. Como non deixaron nada, temos que supoñer. Depois de mirar 1, 2, 3, hai uns 3.000 gravados descobertos entre o norte de Portugal e Galicia, e despois de mirar os 3.000 gravados, temos que supoñer polo emplazamento, polo que é gravado, polo que representa, que significa unha cousa ou outra, e o que iremos a mirar despois. Entón, o primeiro gran grupo de arte rupestre chamamos de arte xeométrica, e o segundo gran grupo imos chamar arte naturalista, polo que imos mirar, porque son motivos que identificamos con alguna realidade, armas, cabalos, escenas de caza, en definitiva. Imos mirar despois. O primeiro gran grupo imos pasar un pouco rápido, dalle, como te chamas? Lucía. Isto daí é arte xeométrica tamén, está pintado polo arqueólogo para facer un estudo, e chamámoslle circos concéntricos. Este é o centro, e ao redor hai un circo, outro, isto ten 2,5 metros de diámetro, é enorme. E o petróleo total ten máis de 100 metros cuadrados. Está en Tomiño, imos visitar os terranos por menos un par de veces de noite, a tardiña de noite, poñémoslle focos, este é o petrolífero, achegados ao chan, e con esa luz rasante, mírase como se fora unha radiografía de un brazo, mírase perfectamente, cousas que polo día non se miran. É a maior combinación de ciclos concéntricos que hai no mundo. Tampouco sabemos o que significa, non deixaron o folleto explicativo no muralismo, non estaba muito feito ainda. Dalle, Lucía. Iso que é? Para saber o análise de se é circo concéntrico ou non, se poñémolo o dedo aquí estaríamos dando voltas no mesmo circuito da mañá, non? Pero resulta que se poño aquí o dedo, onde acabo? Acabo aquí no medio, que é? Unha espiral, que é tamén unha figura xeométrica, seguramente con un significado pensa de que a representación dun calendario, non estamos agora porque ese está nun sitio precioso, no Rosal, dalle así. Mirando o petróleo onde está, aí nese monte hai miles de pedras. Mirade que escolleron un sitio con vistas ao río Miño, miradelo lá ao fondo, e Santa Treja, e o Torroso, e a Cansada, e a Campana, e o do fondo todo e o Océano Atlántico. Non está escollido o sitio porque sí, pero non sabemos o significado tampouco. Seguimos dentro dos grandes grupos, no primeiro, no da arte xeométrica, unha espiral. Ben, sigue, dalle. O de dalle poxe. Vai. Iso está cerca do manto. Que? ¿Quién es nena da dúvida? Non cuidado. Como? Pregunta a vosa compañera por que hai tanto. Nos estamos a 4.000 anos de distancia e non sabemos por que gravaban. Se non sabemos por que gravaban, non sabemos por que tanto tampouco. Non foron todos feitos nin o mesmo día, nin o mesmo ano. Iso estuveron seguramente centos ou quizás miles de anos gravando. E por que hai tantos edificios en Vigo? Porque hai que porque a xente que veio do Ourense para ir non quedou na aldea Ourense, que se vivía mellor que non había semáforo. Pois por necesidade de traballo, porque gravaban isto. Supoñemos que era por unha necesidade de culto, porque pensade que isto na época que se gravou non había metais, había os que non se usaban para gravar, conhecíase xa a prata, o ouro, o cobre, que ainda non se coñecía seguramente o bronce. Entón, iso está gravado con outra pedra, unha pedra cicoada, seguramente cuarzo, tiñen que piquetear. Iso leva, dirán o próximo día en Campo Lamén, como dirán que se vai moi rápido, non é así, vai por piquetear. Despois suavizaban a superficie de cada risco que facían por abrasión. Iso leva horas de traballo. O petrolífero anterior, o das combinacións circulares, hai riscos de 8 centímetros de
de ancho e 8,9 de fondo. Iso son miles de horas de traballo. Entón, cando lle dedican tanto tempo a isto é porque teñen unha firme crenza neles, iso primeiro. E despois, este debuxo podían, que fallaron tamén, pintado na casa na que vivían, pintado no seu corpo, como tatuaxe que existían daquela, ou riscado no chan cun pau. Pero grava non a pedra por un afán de perdurabilidade, porque querían que prevalecesen no tempo e que hoxe estivéramos aquí 60-70 persoas mirando como vapor o petrolífero, se non nos gravaría. Entendes isto? O de vapor ou do petrolífero? Isto non é nin combinación circular nin espiral, é unha figura moi complicada, non se mira ben o que, non? A ver, pasa a seguinte. Isto que é? É un labirinto. Se te metes aquí dentro é moi difícil sair dele. Hai 8 en toda Galicia e un que se descubriu en medio ano aí en Portugal, hai 9 en toda Galicia. É unha figura moi complicada de gravar. Mais pensa que son os labirintos máis antigos do mundo, hai nos por todo o Mediterráneo, hai nos nos Estados Unidos, Norteamérica, hai nos por toda Europa, pero pensamos que os nosos máis antigos son os nosos. Ese está en Marín e chamase ademais a pedra do labirinto. Bueno, pasa, seguimos con arte xeométrica. Ata ahora miramos coviñas, labirintos, espirais e combinacións circulares. Todos formas xeométricas, curvas, redondeadas. Esta que non é curva ni redondeada, é cariculada, como a cabeza de Angela Merkel. Miradlo. E aquí non ten que ser. Estes reticulados só os hai gravados entre o norte de Portugal e Mos, cara ao norte e en Pardeles, que outros están todos. En Bayona temos... Neno, que dúbida tes? Pregunten algo. Que me estás falando? Mellor ainda, era... Son psicofonías, entón. Son reticulados, son rayas cruzadas. Tampouco sabemos o significado. En Bayona, nos que se chaman Pedro Lameiros, temos 80 reticulados destes e 2 kilómetros a redonda. Por que o gravaron? Pois tampouco sabemos. Pero son figuras geométricas, pero de formas cadradas en vez de redondeadas. Dalle. Cuando pasa, non vamos a entrar aí, pasa, vamos a saltar varios. Dalle. Tienes que apuntar para el monitor. Forrar dos comentarios. Non te vai, ou máis. Rematamos as figuras geométricas e entramos no outro gran grupo que chamamos chámanse naturalistas. Por qué? Porque identificamos o que está grabado con algo construído polo home ou algo da natureza. Isto que mirades aquí é unha espada xigante que ten 2 metros 30, está aquí na Serra do Mariñeiro, pero ven na cara do Val do Louro, na cara do Valmiñor. É o petrolísmo de armas máis grande que hai en Europa. Esa pedra de largo ten 12 metros por máis de 5 de alto e hai 22 armas representadas. E os petroleiros que imos mirar de aquí para adiante, tanto as armas como as escenas de equitación, sabes o que é equitación, non? Como as escenas de caza, todas, a grandísima maioría, están en pedras inclinadas, gravadas en pedras inclinadas, como se fose un sinal de tráfico, para que a xente que a visitaba o que pasaba as vise e lle chamase a atención e percibiran a mensaxe que querían transmitir. Nunca, e isto é importante, a nosa arte rupestre é unha fotografía da vida diaria. Nunca, como pasa no norte de Italia, nun val que hai miles de grabados que chama Val Camónica, ali hai nenos xogando, hai peixes, hai mulleres tecendo nun tear, hai un montado a cabalo facendo que están montando. Nunca a nosa rupestre é unha foto da paisaxe, nin da vida doméstica, nin de nada bucólico nin inocente. Falamos de armas, podía representar aquí unha machada de cortar leña que xa había daquela, unha serra de cortar madeira, unha fouce, un tear. Non me interesa nada disso. Sempre se representan armas altamente ofensivas. O
o mundo da herba, o mundo do varón, que non nos van a representar nunca nunha superficie como este escenario a Rento Chan que pasaría inadvertida no medio do centro do toso das xestas, nunca. Quen está co chisme ese? É o mando, que ten sempre nunha superficie inclinada para transmitir unha mensaxe. As escenas de equitación, ter un cabalo hoxe, daquela ainda máis, é sinal de prestixio, de que tes o cabalo porque puideches comprar o collero da natureza, porque o sabes montar, porque o dominas. Entra no mundo do varón, do dominio da natureza. E o terceiro gran grupo que imos dedicarle agora aos cuartos de hora, 20 minutos que falta, son as escenas de caza. E ademais, estes petroglifos hainos en toda a fachada atlántica europea, hainos. Pero escenas de caza na cantidade e na calidade que hai aquí en Galicia só as temos aquí en Galicia. Por iso nos diferencia do resto de Europa. E que poderían, nesa escena de caza, que animal cazarían? Búfalo. Non había búfalo. Dixemos que o que representan non... Ben, vamos. O grabado que famos na escena de caza é para mostrar forza, valor, virilidade, o mundo do ferreiro. Entón, podían ter que representar a caza dun animal forte, potente, daquel animais en Galicia. Elefantes, outros en Galicia, pero hai 100.000 anos, aí mesmo había elefantes. O animal máis forte que había en Galicia en 4.000 anos sería o xabarí, o lobo, o cabalo, é un cervo, un corzo un pouco pequeno, que posiblemente sea representado, é un cervo, porque iso dalle prestixio a que non caza. Significa, teño que organizar 8, 10, 15, 20 cazadores, temos que ir ao monte, temos que acunalar o animal e cazalo. Iso dá prestixio, porque demostra que eres un home valeroso, forte, potente. Entón, as 50 escenas de caza en que temos en Galicia, sempre, menos un caso en Baiona, sempre é a caza do cervo. E para demostrar valor, que cazarían? Unha cría, unha femia empreñada, un ben contestado. Tens que subirlle profes un punto a estes nenos. Que nena dixo cervo macho? Eu. Eu oí unha voz dunha rapariga. Ya vos apunto un menos un. Cervos machos. E para demostrar un macho, como se grava un animal? Con cornamenta. Grande e con cornamenta. Grande con cornamenta e con algo máis que demostre que un testículo non, o resto dame aquí un momento. Eles, vamos. A ver, o parque do Campo Lameiro instalouse en Campo Lameiro pola concentración de gravados que hai ali, que hai moitos, e polo bosque son. E aquí vou mirar dous dos que hai ali, e hai polo menos hai máis. E dúas son escenas de caza dun macho forte, porque unha femia empreñada, unha barriga que non pode nin correr, iso vai un neno xa o caza. Entón, o home potente ten que cazar nos cabalos que hai na Serra da Roba, que hai no Jamilleiro, cazar unha cría, vai, porque era non, pero é fácil, para cazar un macho que ainda se enfrenta a ti, é máis complicado, non? Isto vai a primeira, Lucía, onde lle dabas ti? Ao botón. Vamos a empezar con as escenas máis simples. Profe, que era son? 10. Vale. Para acelerar máis un momento. Vamos a empezar con as escenas máis simples que van ser complexizando pouco a pouco con elementos novos que vos vou preguntar, que xa de mirando vos. É macho, non? Está clarísimo. Polos cornos, e isto non sabemos se son os testículos, decides vos, ou son as lanzas que atravesaron o corpo de parte a parte. É moi sinxelo, un cerviño así, está grabado na zona de Ponte Calderas, que tamén pode decir un día que hai un parque arqueolóxico, hai de libre tan importante como o de Campo de Medio. Bajar entrada,
e aquí é unha auténtica maravilla, sobre todo a tarde, cando lle dá a luz rasante do sol. Hai dos escenas ali que son excepcionais. Eu vou puñer aquí despois, na Naval de Martiño. Eso é unha familia. Isto que mirades aquí non é o que pensades, é unha greta da pedra que non debe usar o autor. Isto que lle dá virilidade a este cervo enorme con esa cornamenta máis grande do que é en realidade. O que ten aquí, iso son dúas cosas, o que está vomitando sangue porque o casaron, ou é o desgaste da pedra que o autor dibuixou e nada máis non debe dibuixar. Iso está tamén no coto do Cruelo lá en Ponte Caldelas. Mirades como está, este cervo está pastando. Está pastando. Está con o pescozo para baixo, non é? Está con o pescozo quieto. Para, justamente, está. Para contar outro punto este rapaz aquí. Non vos apunten nada. Cornamenta máis grande do real. Marca a divinidade entre as pernas e casado. Non está o home grabado, pero para ter esa lanza dos cuartos traseiros hai que se poñer un home con unha muller foi atrás dela, cosouna, correlouno e alzou a lanza, casou e matou. Pensade que casar hai que organizar os cazadores, queren deixar os cubos agora e atender indios, deixar ter as armas preparadas, organizarse, ir de mañá ou de tarde, que sitio do monte irmos, facerlle o cerco e cando se aprobado largarlle as lanzas, matalo e leválo para casa. Todo isto non coñecían o cómic, nin as viñetas, non poden facer por caso. Entón teñen que concentrar todos estes conceptos, todas estas accións nunha sola grabación. Por iso miraremos ao final de todo que seguramente querían facer así, que acurralaron, que mataron, que está con lanzas, que está morto, que está o home triunfante en riba. Mirade o cerro, non? Sí ou non? Ai, agora paguei que sí. Seguide mirando. Tamén é Ponte Caldelas, que escuardeu no ano 2006, chama o Recosto, volve a ver aí. Ten punteiro lá, sí. E eu quería ouvir isto. Vale. No, era este. Ahora me dices que está a Isabel. Vaya, este de Isabel. Vale. Pasa nada. Tiene una sobrina mía pequeña cuando está rompiendo. Vamos, ¿qué pasa, Daniela? No pasa nada. ¿Íbamos aquí? No. ¿Íbamos aquí? No. Pues para atrás, para atrás era el perro de Flavio. Atrás. Aquí. Aquí está concentrado. Quien tengo cubo guardado está concentrado. Este non lo miramos, non? Xa topaste no cerro pasado, aquí? ¿Dónde está? Tamén porque aquí arriba non ia estar, aquí non hai nada. Aquí non topades nada. Iso está en Ponte Caldelas. Moi ben. E a pedra superficie gravada ten centos de metros cuadrados. E no medio dela hai un cervo casado aquí, miradlo. Enorme. Está en Ponte Caldelas. Isto foi descoberto por un dos guías do parque. Creo que este ano era contratado, estaba en lugar que se chama Fraga Meixeiras, que pejado os muros do parque de Campo da Medio, descubriu un cervo que está igualito que a todos. Isto chama, sabes o que é iconografía? No. Pois apuntado e buscado chegar a casa. A iconografía do... Iconografía. Vamos. Ornamento extraordinario. Está pasando? Ten o pescozo erguido porque está urrando, berrando ou sufrindo de dor. Despois, como non saben gravar a cara de frente, que ten a mesma superficie. E
son todos así de lisos, estos non. Son estes, son. Mirad, ten lanza, está marcado sexualmente. Ten outra cousa nova aquí. Isto non son cebras para ter en rayas. Seguramente será unha corda que lle meteu o cazador tamén para significar que o home domina a natureza e domina un dos animais máis potentes que hai en Galicia. Este cervo tamén está en Ponte Caldera, por iso merece tanto a excusión. Ahora está mal musealizado por a Diputación con un cartel en castelán que é horrible. De aquí ten 2,65 metros, máis que o tamaño real. Ten unha cornamenta extraordinaria, os dous olliños, as orellas, dúas lanzas, está morto completamente na superficie semi-inclinada. Chámase a Fiada dos Leóns, o sitio. Non hai nada novo aquí. Que tiene ramos. En la boca, ¿no? Que é isto? Miradlo, outro real. Que é isto? Lanzas. Moi ben, e de que nas ten? Un punto, ¿no? Un ovni. Que felicidade. As profesoras tens que cobrar menos aquí, que é moito menos esforzo da casa de aquí. Mirades, mirad. Deixadme falar a mí un pouco. Isto é unha canteira, partiron pedras, daron por aquí, por riba os canteiros. Ali puña un ano, ya non puña. O 058. 058 é iso o teléfono da policía. No, diga. 057. Ano 1850. Pues está al revés. Claro. O que está mirando aquí son lanzas ou arcos, o brazo do cazador, a cabeza e a perna moi deturpada por culpa da acción dos canteiros. Mirades un pouco millor. Está exhibindo as armas, non as ten guardadas na espalda, ni está así. Está exhibindo as armas. Sempre son cazadores dinámicos. Hai cazador. Antes de decir non, eu aparte de aparte de estudiar biología, ando de feira en feira vendendo fruta. E teño un empregado que dice, queda naranja? Non, hai que pescar, hai que mangar. Antes de decir non, hai que concentrar. Hai cazador. O cazador, miradlo, máis ou menos, está dinámico ou parado? Parado non está con os brazos erguidos. Está en brazo, está en cabeza, tronco e extremidades. Ben, quero decir que o cazador está cazando este animalillo de aquí. Por que este? Porque é o máis grande, ten o corpo vaciado e negro. Ese animal está parado. Está trotando. Por que sabemos que está trotando? Porque ten as patas dianteiras como? Un pouquinho adiantadas, justamente. Leva trotando 4.000 anos e non se move. Hai animal cazado? Sí. Que lle pasa a este? Que ten de raro este animal? Que parece, pero non faga máis preguntas, senón que parece unha xirafa. Por qué? Mirad. Digo por qué. Primeiro gravaron este animal. Todo isto de aquí, gravaron este animal. Cando quixeron gravar ao macho para cazalo, fixeron as patas primeiras, dianteiras, o rabo, o corpo, o rabo das pernas, a corda, empezaron polo pescozo, e onde teria que ir a cabeza? Tocando o cu do outro, non? Que non lle cabería, teria que haber unha superposición. Que fixeron? Alargar, que teña a boca, esta boca cerrada, está tranquilo, sudando. Sí ou non? Está sufrindo o pescozo, a boca herida. Bueno. Hai animal cazado? Sí. Canto? Uno. Este non está cazado. Este tampouco. Está para arriba. Está con unha corda, están cazados tamén.
Portugal, muy cerca de aquí en Vilanova de Cerveira, na Iglesia de Berroeste. O sitio chamase Quinta de Galegos, que está moi mal cuidado ese terrorismo. Mirades o animal cazado? A lanza exagerada, o rabo, lombo, o corno, outro corno. É unha lanza enorme. Ben. Hai home. Mirade que cada vez as escenas son máis complexas. Aquí hai arte que métrica, e arte rupestre dentro da arte rupestre xeométrica. Estes cachos que lle faltan á pedra, mirades, é porque ardeu por culpa dos lumes do ano 2006 e o cuidado da administración sobre o patrimonio é prácticamente nulo. Entón, estaba rodeado de vento, de toxo, ardeu e quedamos nos cachos de petrolífero. O cervo, temos cornos metidos aquí neste rectángulo que non pasamos a explicar o que é, combinación circular que o cazador quedou desfeito completamente. Mirades que o cazador está paradillo de todo, non move os brazos, nin as pernas, nin nada, non? Está dinámico tamén, exhibindo as armas cos brazos abertos. En arte, hai alguén que vai estudiar arte, historia ou algo disso? Non, claro. Isto chamase horror vacui, horror, medo a deixar alguna superficie sen decorar ou sen gravar. No medio hai un exceso de grabación, mirades. E hai, mirades, me cá un pouco de caso. Isto é un cervo, outro cervo, luitando cos cornos entreverados. E mirade o cervo pasado calando no lombo. Aquí hai outro elemento novo. Ata agora todos os homens estaban cazando a pé. Sí ou non? Agora hai un home cazando a cabalo. Aquí non nos miramos. Aí está, claro que está aí, aquí. Este un home grabado en río de cabalo que está cerca onde está o lío, o animal cazado e os machos batendo entre eles. Isto está no sitio que se chama Irena en Ponte Calderas. O meteorismo está incompleto. Aquí para lá o meteorismo é un muro e o meteorismo está no medio dun camiño e as autoridades non dan desviar o camiño ni impedindo, por favor. Pasan os chipís por riba del todos os días. É o país que hai. Mirade. Aquí hai un elemento novo, homes dinámicos cazando, homes a cabalo cazando este máis este, chamase a Pedra do Pinal do Rei, está en Cango ao lado dos institutos de María Soliña, María Soliña. María Soliña, que anda en campo de fútbol. E hai un elemento novo que ir por a tenda ali, né? Deixa aí os vídeos despois. Hai un cervo que ten os cuartos traseiros metidos onde? Esa combinación circular. A xente di, os que entenden, que está saindo do máis alá. Seguramente esa combinación circular sea un foso, unha trampa de caza na que acaba de caer o cervo. Pero bueno, nos pensamos pouco. A pedra está en Campo Lameiro, pero fora do parque, e das escenas de caza máis impresionantes que temos en Galicia. Mirade, o home está xotando os cervos de esquerda a dereita, como non debe ser en política, e aquí está o cervo, o home, mirade, hai algún máis? Sí, hai dous. Están dinámicos, xotando, gritando os cervos, para que os cervos, que hai aquí? Un laberinto. Os fusillos do cervo metidos seguramente nunha trampa. Pero o máis importante disto é que os cervos están fuxindo de esquerda a dereita. Isto de aquí que se dá? Que dixo o muro? 5 puntos para este rapaz. Non dixe nada. Mirade, en todos os libros de arte rupestre en Goiás de Galicia di que iso é unha serpe. Eu nunca mirei unha serpe que teña a cabeza en ángulo recto, que non. Serpentean, pero non se doblan tanto. É un muro, como digo o seu compañeiro, feito dunha encanizada, dun entreverado de camas ou de ambientes, ou o que sea,
ten 5 metros de largo, e que hai aquí? Un cervo que caiu nesta enredada, nesta rede de caza que hai aquí. Seguramente seréis, está publicado como unha serpe, e di que iso, mirade da serpe que di os técnicos aí, porque di que iso son as escamas da serpe, iso un entreverado dun muro. Nunca podes mirar un foso para cazar lobos. Quen foi miralo? Quen foi? Quen dixo que sí? Onde estaba o foso? Era moi pequeno, agora era grande xa. Son dúas paredes que poden ter ata 3 km de largo, como teñen a Serra Marena en Portugal, e rematan, onde se xuntan as paredes, hai un buraco que fose para cazar o lobo. Aquí o que hai é unha rede de caza, claro. Mirades o muro por onde vai, serpenteando por os outeiros, claro. Chámase a Pedra da Abellosa, está tamén en Campo Lameiro, está abandonada completamente. Isto é o mellor petrolismo do mundo, non son de maiores porque resulta maior. É a maior escena de arte esquemática que temos en toda a Península Ibérica, ainda que está abandonada da mano del Señor. Ten 14 metros de largo, 5 de alto, e máis de 70 figuras representadas aí. Foi descoberta no ano 88. Está nunha parede completamente vertical. E dixen antes que había 50 escenas de caza. E dixen que todas cazaban cervos machos, non menos que esta de aquí. Isto foi o día que dibuxamos. Este é un home montado a cabalo, outro home montado a cabalo, aquí hai un home que non dibuxamos, isto é un can, non miramos nin un can a todo momento, e ao lado outro cabalo. Decimos que é can, os cabalos teñen o pescozo erguido, mirado, e o can ten o pescozo para baixo. Está o can, o home, xotando esta manda de cabalos, e supoñemos o que é un curro, o que están cazando cabalos. E hai que ter valentía, un animal de moito volume tamén. Hai cervo macho? A ti, vai a responder aquí, Josué. Hai cervo macho aí? Onde está? Aquí. Ben, hai cazador? Miraste o cazador? Moi esquemático. Está levando para a morte. Mirade, o cazador non está cazando estes dous de aquí, nin este, nin este, nin este. Está cazando o carro. Cervo macho pode ser os outros e o femia. Hai outro macho aquí, pero ten a cornamenta menos impresionante, menos volume, está casi no centro da composición. Aquí hai algo novo, que xa vos acabo de decir na foto anterior. A ver, quen dixo perros? Habría que decir Cans. ¿Dónde queda Cans? ¿Dónde queda Cans? Cans queda no festival. O festival quedará en Cans. ¿De por qué Cans se chama Cans? Preguntarle al profesor de Galera. Nada dice por qué. Porque hay un título como electrolito, lo que sale. No. Profe, explicarle por qué Cans se chama Cans. Mirad, un can, dos cans, tres cans, mellor esquemáticos, pequeninos, un can para representarlo como é tan pequeno, é difícil de representar, axudándole o cazador. Entendes isto, non? Isto se dice un día a Ponte Calderas con os vosos primos da Coruña, chamase o naval do Nartiño, é impresionante. Vamos a quedar 10 minutos escasos. A tarde, se non está enojado, mírase perfectamente, e de noite con luz rasante xa é impresionante. Xa miraste todos o cazador, non? Miraste o cazador? Sí, isto así non buscaba, xa. Mirade o cazador. Que lle pasa entre as pernas? Deixadme falar, amigos, os últimos 5 minutos. Todos os cervos están circulando de esquerda a dereita, como non debe ser. Onde chega o animal máis grande da natureza, que o home, que pasa?
escapan para os dous sitios, foxen dele. E que lle pasa a este? Está casado, este está casado, este miraron o home e escaparon. Mirade que son cervos machos cunha cornamenta impresionante, todos. Aquí arriba que hai? Femias e crías. Mirade, non, están a par. É unha escena de caza das millores que hai en Europa e das millores que hai en Galicia. Chámase o Naval de Martiño, está tamén en Ponte Caldera. Pedra inclinada. Seguramente hai un canciño axudante por aquí tamén. Hai unha figura rara no centro que non sabemos o que significa. Mirade lo natural, mirade lo cazador, mirade o cervo casado, mirade o outro casado, son cervos a tamaño natural así. Pedra inclinada, está denegrida porque no inverno aquí escorreja agua por aquí e non nos usa nada. Mirade o primeiro plano, está pastando, ai non, chamase a base na Sartalla, está no Porto do Son. Xa localizaste o home que está casando, está a pé, o home aquí, está a cabalo, cervo casado. Mirade, cervo casado, patas para arriba, e aquí está o cancillo, mirade, o rabo riguirichado, e aí está. Isto é de lo mirar, tener que marcar. Iso está en Campo Lameiro. Non sei que vos van contar aí, vos, como que non oíste nunca nada. O que está máis arriba, chamamos o Teus Cogoludo. Mirades o cervo mirando para atrás. Isto que será? Un camiño está trabando nos cuartos traseiros. En todos os libros pon o isqueo de genital. Está trabando e se caga este, seguramente este cervo onde está caído. Vale. Se non me lo contan o próximo día, preguntade yo, vale? E este que lle pasa? Xa sabedes máis camiño. Isto é de lo mirar o próximo día ali tamén. Está casado este cervo. Cantas lanzas ten? 5, 6. Mirades o coitado aí, que ten no pescozo. Isto va a denominar, chamase a base dos carballos, supoño que nos explicará perfectamente aquí. Preguntarlle cantas escenas de caza hai aquí, penso que hai dúas, mirad porque vos lo digo. Hai unha antigua de cervos pequenos, este cervo está casado. E despois, uns anos máis tarde, fixeron os animais grandes, e cando estaban grabando esta lanza, non puderon facer a derecha, torcharon a torcerona para que non fora arriba da escena de caza anterior. Isto é impresionante, é enorme. E aquí vou mirar xa para rematar casi, mirad. Home, can, entendeis, é un cervo macho caíndo unha trampa. Mirade a trampa. O cervo, sí, cando é máis novo. Mirades o cervo con a boca aberta, sobre orelliña, revirado o pescozo, sufrindo de dor porque se mira vencido polo home que domina a natureza. Que hai aí? De boa vista, Está no psicotécnico, ben. E aí, outro, que está casado. Este home está casado, este cervo impresionante que ya se sabe. Iso está en Rianxinho. En última escena, que esta, xa vos digo esquemáticamente, mirad, cervo co pescozo retorcido de dor, pernas estiradas para diante, tumbado, caído, e arriba que hai? Dous cans ladrando. Hai home aquí? Mirade, en riba do cervo, detrás do cervo. Aquí hai unha cousa que non miramos nunca ainda, hoxe, que é perspectiva. Mirade se canto máis arriba que quer o animal, hai como profundidade, ben. Mirade o home, pernas abertas, brazos erguidos, dinámico. Último petrolífero. Quejadas de animal grabadas, estamos a la temperatura, ahora falo xa. Hai cazador, mirad, un cazador, dos, y un pequeñillo, tres, y otro gato, un cervo macho impresionante,
lanzas nos cuartos traseiros, e aquí armas. Este é o petrolífero máis complexo, máis completo que hai toda Galicia, que obtene reproducido a tamaño real dentro do Parque Arqueolóxico de Campo da Vella. E que tal se nos veíamos? Chamas a laxe das ferraduras, era un tobogán, antigamente, unha pedra escorregadoira, para que se botaban as nenas ou menos da aldea de Centán. E agora, non? Hai alguna pregunta? Non teño que ocupar ningún tempo. Hai alguna pregunta rápida? Cruz, aquel petrolífero estaba na Pedra da Illosa. Cando chegou a cristianización a Galicia, en 700 anos, este petrolífero tiña unha tradición de pedras curativas ou de pedras onde iban as mulleres a empreñar cando non empreñaban na casa, etc. Entón, cando chegou a Iglesia Católica, teñan tanto culto estas pedras que as crucificaron, encheron de cruces e incluíron na súa liturgia. Que la pedra ten máis de 300 cruces de pedra da Iglesia. Son armas, é unha arma que deixou de existir hai 3.500 anos, que se chama alabarda. Un metro é unha folla e con unha machada é unha arma altamente ofensiva. Porque eu xa Lucía, que quero lavar un puñal, teño que ir con meu brazo a súa barriga, entón podo cortar o brazo a mí, pero con un metro de rabo da ixada aí, desde aquí xa lle corto un breio. Ten dúas cosas, non me teño que achegar á enemiga e ademais a forza multiplícase por 10 ou por 20, entendes ou non? Se colledes unha machada, só a folla da machada con man non cortades nada, non cortades ningún sabeiro. Se colledes con man con machada, multiplicade a forza. Aquí é unha arma moi ofensiva que deixou de usarse hai moito tempo. Esta está en Rodeiro, que non sabe onde está, e aquí na Guadalaxe hai varias tamén. Hai que irse.